Siéntate. Vamos ya. Venga, 1, 2, 3. siéntate. Grabando. Boas noites. Nestas festas do Nadal gustaríame entrar nas vosas casas para felicitarvos as festas a nombre da escudería. Seguramente que esta noite, como vades a discutir que é a noite de Navidad, ou discutimos todos nas casas, pois vou dar unha noticia moi boa. Co 3 e o 4 do mes de marzo volvemos a celebrar o límite de Cuntis como o ano pasado, se Dios quere. Rapaces, mirade, anotade no YouTube, no Facebook, no que vos dé a gana. Pero tendo unha cousa, que hai o día 3 e o día 4 de marzo hai que vir ao Rally Mix de Cuntis. E agora, un mensaje dun amigo meu. Paño, poño o vídeo. Hola, soy Albert Llovera. Los días 3 y 4 de marzo nos vemos en la segunda edición del Rally Mix Cuntis Vila Termal. No hagáis mucho el loco estos días. Que paséis unas felices fiestas y un saludo para todos. Y ollo con Pepe, caraño. Non de carallo, non nada. Por fin tenemos a Albert Llovera. Increíble, non creía ninguén. Queo! Vamos a terceirinho! Xa vou! Veña, rapaz, vai con terceiriña. Oite, se depois fai un quinto. Increíble. Non creía o que desea, Albert Llovera. Increíble. Ten un día 3 e o 4 en Cuntis. And my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Espera, va. Boas noites. Nestas... Mira, espera.